Esta imaxen é a imaxen de Berta Cáceres, Cáceres Flores, porque moitas veces esquecemos do apelido das nais, non? É importante. Era unha muller líder da comunidade indíxena Lenca, que é a comunidade indíxena de maior entidade en Honduras. Dedicou a súa vida a loitar polos dereitos das mulleres, das comunidades indíxenas, polo movemento labrego. Denunciou a expolición da terra, como a nós, como estamos aquí, dos ríos, dos bosques, e loitou esencialmente contra as grandes empresas multinacionais e os seus intereses, contra, bueno, diferentes proxectos e, en concreto, contra as grandes instalacións de presas hidroeléctricas nos ríos donde ela vivía, non? Fai 9 días a Berta Cáceres Flores asesinárona, e asesinárona as grandes multinacionais e os paramilitares e todos os... este entramado que hai de destrucción dos povos, de destrucción da economía, pero de destrucción mesmo da vida, non? Eu quería comezar por esta lembranza, porque curiosamente con exemplos como de Berta, pero como de exemplo de centos de persoas que están defendendo o futuro dos lugares onde viven, a súa terra, os seus ríos, ou a posibilidade de vivir dignamente e en paz na súa terra, pois moitos deles son asesinados precisamente. Bueno, hai diferentes casos, pero moitos en relación precisamente con estes grandes intereses de grupos multinacionais. E que fan os nosos gobernos respecto a iso? Preocupa esa defensa dos dereitos económicos destes grupos multinacionais, ou están realmente implicados na defensa dos dereitos humanos, da dignidade e da vida? Pois curiosamente temos que ver como no noso caso o goberno galego, o goberno do Estado, os gobernos europeos están pois a capa e espada defendendo facer tratados económicos de investimentos e de servicios para favorecer novamente estes grandes grupos multinacionais, para quitarnos a soberanía aos povos, para decidir a nosa alimentación, para decidir que alimentos vamos comer, pero tamén que produtos son perigosos para a nosa saúde, como poñer nas mans destas grandes grupos de empresas os servicios públicos, como poñer que faigan negocio coa sanidade, coa educación, coa alimentación, bueno, e facendo incluso grandes proxectos como os que vimos, non? Pois antes coa compañeira de contaminación, grandes proxectos con fortes impactos, e garantizar esa impunidade e esa posibilidade de ocupar a terra, moitas veces incluso expulsarnos do lugar donde nacemos e donde queremos vivir, non? Toda esta cuestión non é unha dinámica nova, pero temos que decir que desde o ano 2013 os Estados Unidos e Europa están negociando pois o tratado de comercio e de investimentos máis ambicioso da historia, crear a máis grande área comercial para precisamente favorecer os intereses destas grandes industrias. De alguna maneira, se hai un sector que se está identificando como gran prexudicado a nivel europeo, un deses grandes sectores vai ser precisamente a producción agrícola, a producción de alimentos europea, o modelo social de agricultura. Antes deronse algunhas cifras, pero só por completar, a granxa media de Estados Unidos é 13 veces máis grande que unha granxa de tipo medio europeo. Hoxe, coa normativa europea, o 40% dos alimentos producidos nos Estados Unidos, moitas veces con hormonas, con produtos fitosanitarios que aquí estarían prohibidos, ou con procesos químicos de desinfección ou outros procesos diferentes que aquí estarían prohibidos, pois realmente o 40% deses alimentos estarían bloqueados coa normativa europea de sanidade, de alimentación, de seguridade alimentaria, non? Hoxe non poderían introducirse no mercado europeo tal como está sendo producidos, non? Estados Unidos produce o 40% dos transxénicos a nivel mundial, e o 70% dos alimentos que hai nos supermercados de Estados Unidos pois conteñen ingredientes modificados xenéticamente.
queres eliminar totalmente o principio de precaución que en principio rixe en Europa, hoxe por hoxe, cando se pon na comercialización, e é moi discutible, pero en principio a cuestión sería que antes de comercializar un medicamento, un produto fitosanitario, deberíase facer unhas probas para demostrar, en principio, pues, que non seña perigoso ou polo menos ese o principio que rixe, non? Pero nos Estados Unidos, en principio, non hai ningún produto que sexa perigoso a non ser que se demostre o contrario. Poñeríase en circulación todo tipo de medicación ou de produtos fitosanitarios ou alimentos ou de calquera índole, tería que ser as persoas que os consumiran as que terían que demostrar a súa perigosidade. Bueno, demostrar a perigosidade diante dun gran grupo multinacional da industria farmacéutica, da industria química, é casi unha auténtica odisea, non? Algo sabemos cando intentamos demostrar ás veces efectos como houve aquí coa vacinación da lingua azul ou outro tipo de efectos que vos sabedes ben que era casi imposible que recoñeceran que viñan dados de a utilización dun medicamento, non? No mes de xaneiro deste ano saiu a luz un estudo do propio Departamento de Agricultura dos Estados Unidos analizando por primeira vez pois que impacto tiña na agricultura o tratado, o TTIP, o tratado de cos Estados Unidos, non? E basicamente cifraba que o gran impacto, como antes comentaba, era sobre a agricultura. As exportacións de produtos agrícolas estadounidenses incrementaríanse na cantidade máis modesta, 5.500 millóns de dólares cada ano cara a Europa, no cálculo que sería, bueno, en principio, o de maior entidade, pues falan de un incremento de 10.000 millóns de dólares das exportacións de Estados Unidos cara a Europa, ¿no? Con unha caída total dos precios dos alimentos, novamente, con un impacto enorme sobre o modelo de producción social, con moitos empregos e moitas granxas de pequena e mediana escasa, de mediano tamaño. Aínda que a cidadanía europea está reaccionando, está rexeitando este tratado, nesta dinámica de secuestrar totalmente a soberanía, de facer un golpe de Estado enorme a calquera principio democrático, houve unha consulta na que participaron 195.000 persoas. Desas 195.000 persoas, o 97% rexeitou mecanismos como o mecanismo de resolución de conflictos, unha especie de tribunal privado na que as grandes corporacións, fora da xustiza ordinaria que conocemos, defenderían os seus intereses e poderían conseguir indemnizacións millonarias se consideran que as súas ganancias, os seus dereitos económicos sufren, bueno, pues son vulnerados, sufren perdas, non? Imaginade, pues, un proxecto como o de Corcoesto que foi denegado polos impactos que tiña sobre a terra, sobre as granxas, sobre a auga, con esas grandes bases que falábamos antes, despois que iban quedar aí sin monitoreo ningún, sin ningún seguimento, cheas de lodos e de cianuro e de arsénico que se liberaría a atmósfera. Bueno, pues eses proxectos todos, pois a multinacional de turno, de feito xa o fixo, xa fixo unha denuncia para pedir compensacións por esa anulación, pois aquí aínda tería moita máis base con ese mecanismo de resolución de conflictos. Bueno, efectivamente, a cidadanía europea manifestase rotundamente en contra deste saqueo, deste secuestro da democracia. E agora cambian o nome. Agora métennos, como moitas veces nos intentan meter, o engano con outro envoltorio máis brillante, máis bonito, pero que o caramelo sigue sendo o mismo. Agora chamanlle Sistema de Tribunal de Investimentos, IFS, polas súas siglas, pero bueno, é o mismo caramelo con distinto envoltorio. Sigue otorgando o poder ás grandes corporacións para demandar aos gobernos. Miles de millóns do diñeiro dos nosos impostos vanse utilizar para compensar esas corporacións. Sería novamente unha vía libre para que as corporacións presionaran a quen vai facer as normas, aos legisladores, as legisladoras. É unha carta total de dereitos e de privilexios para estes investidores, para estes grandes grupos multinacionais, para estas multinacionais sen ningún tipo de obriga.
é totalmente incompatible con un sistema legal democrático ou que se pretenda ter este nome, non? E ademais ameazaría realmente metería totalmente entre reixas pois, a defensa dos dereitos humanos ou as defensas de dereitos básicos da poboación. Tanta é a dinámica de oscurantismo e de secuestro da democracia que figurade vos que incluso son capaces de verbalizar que durante 30 anos o contido total das negociacións e dos pactos que están facendo queren mantelas en secreto, secuestradas, do que debería ser un dereito básico noso, sería ser informados e consultados nas cousas que afectan as nosas vidas, que menos nunha democracia que poidamos decidir, participar. Pero nesta democracia, non sei moi ben por qué, realmente facer referendos ou facer consultas ou que a cidadanía participamos parece ser que é unha das grandes cousas perigosas que nos intentan vender, non? O TTIP é un gran golpe de Estado encuberto das corporacións á soberanía dos povos. Elimínase o interese xeral ou cuestións básicas como o dereito a ter o dereito á saúde, o dereito á alimentación, o dereito á educación, o dereito a vivir nun lugar sano, con unha natureza que tamén estea viva para nós e para as xeracións futuras. Todo ese dereito desaparece para que as grandes corporacións faigan diñeiro, non? E necesitamos reaccionar. Hoxe estamos moita xente labrega aquí, estades moitas organizacións e aliadas, moitas persoas que nun ámbito ou noutro da sociedade pois estades na defensa de unha vida digna pois para a xente labrega ou para a xente de outros colectivos, para, bueno, en xeral por un futuro para a nosa terra, pero necesitamos facer unha grande alianza contra estas agresións e facer unha gran alianza para defender a posibilidade de vivir dignamente na nosa terra. Necesitamos unha gran alianza polo medio rural, pero eu creo que decir hoxe que queremos unha gran alianza polo medio rural non é unha alianza só polo medio rural, é unha alianza por Galiza. O rural, víamos antes moitos datos de que realmente ten unha ferida moi grave, pero necesitamos revertila e para iso necesitamos de todas e de todos vós. No ano 2015, de todas as granxas de leite que pecharon as súas portas, 7 de cada 10 eran granxas galegas. 425 familias, 425 granxas neste caso, que pecharon as súas portas e persoas que se quedaran sin o seu medio de vida, non? Hoxe vemos como un señor como Lence, que estamos aquí moi cerca del, está nos dicindo de maneira máis ou menos encuberta que os que entregamos menos de 500 litros probablemente xa non nos queiran recoller o leite nos vindeiros tempos, os que estamos nun lugar que non lles entra os seus maravillosos trailers tampouco, os que ao final uns por un motivo, outros por outro, estáse amenazando directamente con que centos de familias perdamos o noso medio de vida. E a moitos de nós non se nos dice non vos vamos recoller, dice se nos vouvos pagar a 18 céntimos ou a 20, que é prácticamente o mesmo, porque se o propio ministerio cifraba que os custos de producción medios estaba por enriba de 34 céntimos, pois a sentencia aprázase ou adíase, pero realmente é unha sentencia firme sobre nós. Nos distintos sectores vemos como a xente labrego estamos vendendo a precios de miseria e vemos tamén pois, datos como os que foron saindo ao longo do día, non? O 60% das persoas titulares de granxas galegas hoxe teñen máis de 60 anos. De 73.000 granxas só temos 3.600 titulares menores de 40 anos. Antes saliu unha reflexión da mocidade, non? Temos 1.500 aldeas abandonadas e 1.900 aldeas que teñen entre 1 e 2 habitantes. Non están abandonadas hoxe, pero é moi probable que os teñan en moi pouquiño tempo, non? E nós queremos pedirvos que selemos ese gran compromiso que o noso país precisa, non? Decir tamén que nós non nos resignamos. Non pode ser que 160.000 personas mozas teñan que abandonar o seu país, pois a nosa terra para buscar un medio de vida, para poder acceder a un traballo, para poder acceder a unha vivenda. Non nos resignamos a un paro de máis do 50% na mocidade. Non nos resignamos
a que máis dun 25% da poboación enteña en risco de pobreza ou en risco de exclusión. Temos que ter un gran pacto para acabar con esas políticas neoliberais que nos empobrecen a todos, que nos quitan dereitos cada día. E nós, como persoas labregas, o noso futuro non debe ser producir materia prima para os grandes grupos multinacionais. Ten que ser producir a alimentación da cidadanía galega, alimentación sana, alimentación nutritiva, alimentación que non teña residuos nin de antibióticos, nin de transxénicos, nin de pesticidas, alimentación que temos toda a posibilidade de facelo se hai as políticas axeitadas. Sabedes que a balanza, o déficit, na nosa balanza comercial nos alimentos medra cada día. Nos últimos anos incrementouse un 30% as importacións de alimentos de outros países e de outras partes do Estado, moitos deles para a alimentación tamén do gando, non? Nós precisamos un modelo social de creación de emprego e donde haxa moita xente labrega e moita xente que de maneira indirecta teña tamén traballo futuro no medio rural. Moitos na actividade e moitos outros pois nas escolas, que deberían haber unha gran aposta para que sigan abertas, porque siga habendo servicios públicos de calidade, para que os centros de saúde sigan tendo os servicios que son necesarios para realmente ter esa garantía de cara á saúde, non? Estamos moi cerquiña dunha cidade de Lugo na que temos que escoller a que hora do día temos un infarto, porque se non nos collemos ben, pois probablemente non teñamos en moitos quilómetros un servicio que nos atenda e probablemente ese tempo perdido pois faiga que cheguemos ao mellor sin o tempo para que algo que poida ser reversible pois non nos seña, non? E non nos resignamos a permitir que se extermine a xente labrega deste país, que se extermine o campesiñado, non? Nós tamén precisamos un modelo de futuro, non un modelo do pasado, un modelo que día resposta ao cambio climático, que día resposta tamén a un futuro no que as enerxías e os combustibles van ser máis escasos e máis caros. Isto é, hai unhas evidencias claras e nós deberíamos prepararnos, todas e todos nós deberíamos apostar tamén por eses modelos de futuro. Necesitamos relocalizar os procesos de produción e de consumo, apoiar a comercialización en circuitos curtos, apostar por modelos de producción agroecolóxicos, pola saúde, polo territorio, pola nosa cultura, porque os lugares sigan vivos, pola nosa lingua, pola democracia e tamén o dereito a decidir que temos como povo, a nosa alimentación e o noso futuro, pola soberanía. Bueno, decirvos, así un pouquiño para finalizar, que nestas alianzas temos que facer unha gran forza, un gran corpo social contra esta gran fraude que nos está afectando a todas e a todos. Como nos están facendo pagar unha crise que non é unha crise exactamente? Hai unha crise alimentaria, unha crise enerxética, hai crise climática, hai moitas dificultades que precisamente as políticas actual non están dando retos, pero que están facéndonos vivirnos é unha gran fraude. Están utilizando moito do diñeiro público de todas e todos nós para pagar a débeda contraída por entidades financeiras, por grupos especuladores, mentre se recorta sobre a saúde, sobre a educación, sobre os servizos sociais e sobre as políticas realmente que nos benefician a maioría. E en eso necesitamos alianzas e necesitamos estar na rúa. E estamos pois, con lemas como PAN, Traballo e Teito das Marchas da Dignidade, con alianzas que collan a todo a cidadanía e que realmente, porque todos uns e outros é algo... Todo isto é unha gran agresión e unha gran fraude que nos afecta, non? É dicir que temos que acabar con esta vergoña de sociedade que nos intentan crear. Que non nos faigan o noso nome porque nos estamos totalmente en contra. Como pode ser que estean apoiando a guerra, a destrución, que moitos povos teñan que marchar dos seus lugares de orixen e despois ver como con total impasividade, nenas e nenas, nenos e nenas, persoas maiores, morren por centos no Mediterráneo ou nas rúas desta gran Europa. Gran Europa, bueno, digo, evidentemente, con ironía.
non no noso nome. A paz e a xustiza non se costumbre, non se construe nin con bombas, nin con alambres. Constrúese con dignidade e con políticas e con dereitos humanos. E en eso necesitamos esa gran alianza. Bueno, pouquiño máis, quería dar as gracias a todas as persoas que nos acompañades hoxe, a todos os colectivos, se alguno nomeademos, pois porque ao mellor non nos pasastes así o nome a tempo, bueno, pois perdoade, decirvos que en particular quero agradecerlle pois, a esta gran familia que é o Sindicato Labrego Galego, a toda a xente labrega que formades parte del. Quero facer unha mención moi especial á xente traballadora do Sindicato Labrego Galego, que non é só porque hoxe este aquí, pendente sempre de facer todo posible para que as cousas saian ben. Sabedes que pasamos por momentos moi difíciles, de poucos medios materiales, moitas veces a xente ten pois, moitos problemas nas súas vidas, moitas preocupacións tamén sobre o seu futuro, e está sempre aí, e temos pois un gran equipo e eu realmente teño que decir que bueno, se en algún momento pois dubidei ou me sentín pois ao mellor con ánimo non todos os días son iguales, este gran equipo sempre nos arroupamos e sempre tiven o apoio necesario para seguir adiante. Eu creo que o gran capital do Sindicato Labrego Galego é a súa xente afiliada e a súa xente traballadora. Permitidme que lles día as gracias públicamente hoxe tamén. Podía lembrar a moitas persoas que estiveron antes e que foron moi importantes, algunhas que se chegaron hoxe aquí, outras que non poden estar. Bueno, este camiño facémolo entre todas e todos nós, e este é un gran proxecto, é unha loita labrega que debe ser unha loita de todas e de todos nós, unha loita colectiva donde o importante precisamente é esa idea que queremos de vivir dignamente do noso traballo e de que non nos voten. Nosoutros realmente non imos permitir que nos voten da nosa terra porque queremos vivir nela e queremos vivir con dignidade. Para un poquinho rematar, queríamos vos propoñer que deste congreso saíran algunhas resolucións. Unha delas a primeira delas é unha condena rotunda á violencia machista, á violencia que fai que cada día teñamos tamén que ter o noxo e a vergoña e a carraxe de ver como unha muller, dúas mulleres, máis mulleres, nenas e nenos son asasinados por esta violencia asociada a un sistema patriarcal e un sistema tamén moi hipócrita que sae moitas veces con declaracións, con actos públicos, con minutos de silencio, pero que non pon as medidas necesarias para traballar nin na sensibilización nin nos medios necesarios para consentir que esta para conseguir que esta violencia se acabe, non? Entón, bueno, unha das primeiras das resolucións que queríamos que saíra deste congreso pois é unha condena rotunda á violencia machista e a exixencia de que se poñan todas as medidas necesarias para acabar con esta situación bueno, e en facer realmente efectiva unha igualdade real e un futuro na que os cuidados e as desigualdades se afronte dunha maneira totalmente diferente e acabar tamén pois, con o sistema que sustenta a violencia física, que é a última das violencias, pero que hai moita violencia estructural e outra, moita violencia de outro tipo detrás, non? A segunda resolución que vos queríamos bueno, que vos queríamos que saíra deste congreso é precisamente unha defensa da terra. Non pode ser que neste país haxa un plan sectorial de actividades extractivas que consagre co 60% do noso territorio a súa actividade prioritaria, o seu uso prioritario ten que ser o uso mineiro, que ten que estar a dispor das grandes multinacionais
e que realmente teñamos as dificultades que temos os galegos e as galegas para acceder á terra. En particular, demandamos políticas de acceso á terra para todas aquelas persoas mozas que se queiran incorporar á actividade agraria, así como as medidas de apoio necesario tamén para que poidan iniciar, pero non só iniciar, iniciar e poder levar adiante tamén a súa actividade. Esta é a segunda resolución que vos queremos propoñer. Bueno, a terceira é unha exixencia que é un auténtico clamor. Eu creo que ningunha persoa de ben non pode neste momento máis que indignarse diante das novas que están saindo cada día nos medios de comunicación. É unha vergoña e non permitimos que no noso nome se asine con Turquía ese acordo da vergoña donde se pretende que as persoas deixalas detrás dunhos arames cando intentan escapar da pobreza e das bombas, moitas veces en gran medida polos intereses de grandes grupos estranxeiros para fomentar esas guerras e ese empobrecemento das persoas de diferentes lugares do mundo, pois realmente que a solución que se lles día pois seña estar con, bueno, pois detrás dos arames con gases lacrimóxenos ou saltando dúcias de persoas a ver cal é a que colle un ovo. Non sei se vistes esa imaxe nos medios de comunicación. Tiraban un ovo e centros de persoas saltaban por un ovo para comer, non? Exiximos a Unión Europea e a todos os Estados contundencia e o respeto claro á Declaración dos Dereitos Humanos e que se faga efectiva que todas as persoas migrantes e todas as persoas desplazadas actuais se garanticen precisamente o respeto aos dereitos humanos. Debemos lembrar que nós tamén somos un pobo que emigrou e que emigra a outros lugares. E Europa no seu conxunto tamén é unha vergoña que non se nos estea a tratar, que se nos estea a tratar como animais en vez de como a seres humanos. Este é a terceira resolución. Bueno, e a última, así para rematar, é decirvos que non podemos permitir que se acabe cos labregos e cas labregas deste país, que se nos ameace con non recoller os nosos produtos, con que se temos unha dimensión pequeniña directamente, bueno, pois xa bueno, uns precios absolutamente miserables ou directamente, pois que non poidamos seguir mantendo a nosa actividade. Ainda que actualmente se convertiu nunha práctica habitual, queremos facer patente o noso rexeitamento á situación onde temos que vender a perdas de maneira continua nos distintos sectores, non? No leite, nos coellos, no porcino, no viño, onde ou se retrasa o cobro da produción ou se cobra incluso con varias campañas de retraso. Hai que decir que temos unha legislación que impide, en teoría, a venda a perdas. Pero hai que decir que temos uns lobbies e unha política dirigida por eses lobbies que fan que de maneira permanente se nos extorsione e teñamos que manter a nosa actividade en condicións totalmente de abuso e de total impunidade. Deixan impagos, non pasa nada. Pagan un precio miserable, non paga nada. Comprometen o noso medio de vida, non pasa nada. Nos queremos que se faiga xustiza e que se garantice acabar con todo este tipo de desigualdade e de impunidade. Bueno, este é un pouquiño a última das resolucións que vos podemos...